noso grupo parlamentar, a través da presentación das enmendas das que vos vai a dar conta Xosé Magariños, trata de conseguir, ainda que xa sabedes que o Partido Popular ostenta a maioría no Parlamento galego, trata de conseguir que os orzamentos sirvan para resolver as necesidades máis urxentes que ten o Concello da Estrada. Todos sabemos, no BNG sabémolo tamén, que os orzamentos do ano 2011 van a sufrir un recorte, igual que o sufren os orzamentos a nivel municipal, a nivel do Concello, dada a situación de crise económica. Iso fainos ser cautos e priorizar as enmendas que presentamos atendendo a esas necesidades, pero tamén queremos, sabendo que é un ano, o ano que ven vai a ser un ano de pouca capacidade orzamentaria, tamén queremos que se relativice e se vexan cuestións como sen entrar en conflito co Concello de Lalín, pero vemos como a Consellería de Cultura aporta, me parece que son 800.000 euros para mobiliario e para acondicionamento dunha sala de exposicións no recibidor da nova casa do Concello de Lalín, ou a Deputación parece que aporta 400 e pico mil euros para o acondicionamento dos xardíns exteriores. É dicir, que é un ano de pouca capacidade económica, pero desde o BNG entendemos que se poden priorizar de outro xeito as necesidades sin cuestionar que esas actuacións, como digo, estean ben. Seguro que os lelinenses estarán encantados, aínda que tamén é seguro que haberá outras necesidades quizáis máis acuciantes que van a quedar sen atender por destinar os orzamentos a estas cousas. Dicía Raquel, as enmendas que presentamos aos orzamentos da Xunta teñen o obxectivo principal é, por un lado, solucionar carencias importantes que teñen os veciños da Estrada e, por outro lado, que sirvan de dinamizadores á economía nestes momentos onde todos e todas estamos pasando un momento económico peliagudo. Entón, é necesario priorizar obras e non facer inversións cara á galería e cara, como di a película, por un puñado de votos. Entón, as nosas enmendas non están pensadas para eso, senón que están pensadas para solucionar problemas. Entón, presentamos, creo que son 9 enmendas, onde entran, por exemplo, a construción do edificio dos xulgados na Estrada, con 600.000 euros, que todos sabedes as condicións na que se atopa o actual xulgado, nas que se atopa a xusticia en xeral, que non é un organismo que non acaba de resolver os problemas aos cidadáns, lento, entre outras cousas, porque non hai infraestructuras para poder dar abasto á gran demanda que xenera a xusticia. O Centro de Saúde da Estrada, con 1 millón de euros, que decir, leva aí, debe ter cerca dos 40 anos, o actual edificio xa se queda moi pequeno e necesita pero canto antes necesitamos contar con esta nova infraestructura. A autovía Santiago-Estrada, con 2 millóns de euros, que, o Partido Popular aquí con esta obra leva anos e anos e anos falando dela, pero non parece que este disposto a rematala. Reparacións no IES Losada Diéguez, por valor de 86.000 euros, e a ampliación do Colexio Pérez Bionde, que, como xa ben sabedes, estuvo xe aí o conselleiro, non sei se dixo, aportou algo novo do que levan dicindo nestes últimos anos. Despois podemos comentar, incluso algunha xornalista presente agora na roda de prensa lle preguntaba, dado que o orzamento do investimento é de 2.376.000 euros,
e dado que no proxecto de orzamentos só aparecen 150.000, se non me lembro mal, como se vai a poder, dicir, si ian a poder licitar a execución desa actuación sen contar con todo o orzamento. O conselleiro efectivamente recoñecía que non. El fala pois que unha vez que estean en vigor os orzamentos do ano 2011 van a rescatar cantidades, non sabemos de onde estará ese sitio no que hai cantidades que se poidan rescatar, non? Para poder licitar a obra no primeiro semestre. Entón, a vontade e a prioridade certa da construción do novo centro de infantil do Pérez Biondi veríase coa corrección do proxecto de orzamentos e a consignación xa no proxecto de orzamentos do importe total das obras, dos 2.300.000 euros que garantirían que tan pronto entre en vigor o orzamento xa se poida licitar. Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza.